estamos super emocionados desde a Asociación Galega de Profesionais da Ilustración porque é a primeira vez, despois de 20 anos, porque isto é o encontro número 20, que o facemos nun sitio diferente que non é Santiago de Coruña. Entón tiñamos as nosas dúbidas de, ostras, a ver se a xente ven e tal, e vexo que está tendo como moito interese, estamos super contentos, creo que deberíamos plantexarnos facer unha especie de xira, vale? A partir, estou mirando a Sergio, vale? Entón, nada, algúns xa me sonades de cara, estuveste de sonte na EMAO, que tivemos unha charla maravillosa sobre a asociación e sobre todo con Tomás Hijo. Hoxe o que imos facer é continuar as xornadas aquí. Bueno, vai haber unhas... Pódese dicir o da homenaxe? Sí. Vale, ok. Pensaba que era vídeo sorpresa. Era unha homenaxe a uns ilustradores queridísimos, vale? A Maripe Quesada e o Carrabouxo. Imos empezar cunha charliña xusto despois agora cando me calle a boca con Carreira, e imos rematar a xornada cunha mesa redonda pois cunha, bueno, cun tema que parece que bueno, a xente non, a ver, a arte urbana con moito acento no A, vale? Pero, claro, vai no conducir Eva Agra. Eva Agra forma parte de STH e fixeron un libro sobre arte urbana dende unha perspectiva feminista que é realmente unha cousa única en súa especie. O sea, non existe ningún libro que fale de arte urbana desde esa perspectiva. Entón, bueno, imos ter unha mesa redonda con 3 convidadas de luxo, que vai ser Nana, Diana Rodeiro, Lula Goce e Xoana Almaro, que estará na Cachola. Entón, nada, espero que aprendades moito, que disfrutedes de verdad. E nada, moitas gracias por vir a este 20 aniversario do Encontro Galego de Ilustración. Vale? Todo ben? Non sei como ide facer co micro, tamén vos lo digo, porque tedes aquí el micro único. Non sei moi ben como é papel. Onde te queres sentar? Aí? Vale, moi ben. Os carteles. No, Ai, mantémolo así. é que cambiou moitísimo aquí este home. Veis así, Eu só gañando, Así que... Deixasme o micro un momentiño, Luis. Compartimos. Sí? Bueno, que? Bueno. Hola, que tal? Isto está acendido. Sí, sí, sí. Escoítase. No, é igual. Da igual, toma, pa ti. Moi bons días a todos e a todas, benvidos e benvidas un ano máis a este Encontro Galego da Ilustración. E xa van 20 anos que non ia dicir, non? Que isto durara tanto tempo. E con boa afluencia de público, moitísimas gracias. 20 anos tamén da asociación, da ACPI, inda que leva funcionando dende o ano 2000, pero fai 20 anos da súa refundación. E nestes 20 anos a asociación, bueno, pois foi medrando en cantidade de socios e tamén na calidade dos seus servicios, que todos sabedes a que se dedica a ACPI, que é a defender os intereses dos ilustradores, a dignificar a súa profesión, a evitar a súa precarización, a súa formación, a dos socios tamén, a cousa máis difícil do mundo, que é tecer redes coas institucións que ás veces son como así, e con outros axentes culturais. E iso están facendo moi, pero que moi ben. Entón, hoxe pois é un día de xuntanza, de alegría, de compartir e, sobre todo, de aprender, porque eu levo moitos anos presentando este encontro e non deixo de aprender da xente que se senta ao meu carón, coa xente coa que falo, e eu supoño que vos tamén. Vamos falar aquí con Luis Carreira, con este Omaso, que está xubilado xa, que a min me sorprendeu moitísimo, e dixen, pero Luis, porque ti non tes edade para xubilarte? E el dixo, non, xo sei, pero foi elexido? Sí, foi elexido, vai no contar el agora. Pero antes de máis, bueno, Luis foi homenaxeado xa o ano pasado, o que pasa é que non puido ir á charla, é dicir, el o regalo xo ten, pero quedaba ya de ver o falar un pouco. Entón dixo, bueno, pois mira, vou este ano que me cadra mellor, e aquí estamos os dous.
Pero, antes de máis, quero un aplauso moi forte tamén para os outros dous homenaxeados que están hoxe con nós, que é Marifé Quesada e Xosé Luís o Carrabouxo, que acaba de chegar. Un aplauso para eles, por favor. Grazas pola súa trayectoria, polo seu traballo, que gozamos moitísimo, moitísimo. E chegados a este momento tamén hai que agradecer porque hai que, decía miña nai, que es de bien nacidos ser agradecidos. Pois a xente de la Casa del Libro, non? Onde estuvestes? Na Escola de Artes e Oficios? Sí, tamén a eles por deixarnos os seus espazos e tamén por colaborar. Luís Carreira, docente, adicou toda a súa vida a dar clases de ilustración, a abrirlle as portas a xente máis nova para estudar outra carreira, para vivir profesionalmente de outra cousa, que non fosen esas carreiras que sempre nos din os nosos pais, fai isto porque ten máis salidas, adicou toda a súa vida a eso. Pero antes de entrar en materia, Luís, a min gustaríame preguntarche, o Luís de pequeno que quería ser? Quería ser filólogo, que foi o que estudiaches? Quería ser mestre, que foi o que te dedicaches toda a túa vida? Que quería ser? Vale, en principio, cando era pequeno, aínda que hai quen considera que sempre fui un grande e maior, pois a mí o que me interesaba eran os cómics, os libros e as películas. E, cando me fixen maior, cambiou un pouco a cousa. Interésame a novela gráfica, as series e os libros. Non sei se respondí a pregunta esa... Sí, pero tes unha frase preciosa que eu creo que identifica e coloca moi ben a Luís no mapa. Vale, eu, antes de que se inventase o termo novela gráfica, eu quería ser novelista gráfico. Aí está. Cando era pequeno. Ao final, non fui un novelista gráfico, pero si fui, por así dicirlo, padriño de novelistas gráficos. Ti querías ser novelista gráfico, cando ainda non se inventara a novela gráfica, tiras por outros camiños e das en estudar filoloxía. É así ou non é así? Sí, pero non foi elección propia. Bueno, pois contanos como foi eso, como chegaches a facer filoloxía? Bueno, cando un acaba, pois non ten moi claro un mapa universitario español. E eu o que quería facer era algo que tivese que ver coa imaxe en movimento. Co cal, cando acabei COU, que fixen por nocturno, pois ninguén me informou de que se tiña que facer un traslado de expediente para ir, por exemplo, a Belas Artes, que era a miña intención. Tiña nota, fixera ben a selectividade, pero tiña unha beca. E se non collía unha carreira inmediatamente, pois eu quedábame sin a beca. Co cal, ao denegarme o traslado de expediente, pois metíme en filoloxía, que era o máis próximo ao que me interesaba a mí. Tuve sorte, porque ali coñecín a xente estupenda, algún deles está aquí, tamén incrementou sempre o acervo de amistades que conseguimos ao longo do tempo. Bueno, ti fas filoloxía, empezas a dar clase, inda que aquilo non che aquelaba moito. Dicíame Luís na conversa que tuvemos, dicíame, a min aquilo non me gustaba, a mí o que me gustaba era cobrar. Non si? Claro, como a todos. Bueno, realmente o que me gustaba, había cosas que me gustaban, e era a imaxe en xeral, como dixen, os libros e os cómics. Entón, eu, cando saín, tratei de montar unha empresa de animación con o meu irmão, con dos meus irmãos. Como a cousa non saiu ben, tuvémonos que buscar a vida, e a vida buscámola un pola educación e outro polos bares. Polos bares. Non digo de que maneira, porque así parece que se dedicou a beber, pero vamos. Bueno, hai tempo para todo tamén, así que... É dicir, ti empezas a dar clase, traballas no audiovisual, en animación, naquela protohistoria da televisión de Galicia. Sí. Como foi aquel momento? Que é o que faciades? Porque daquela era todo como, bueno, non sabemos a que xogar, non? Estábamos empezando. De feito, en animación o problema era que non tiñamos que nos mostrase como facer as cousas. Nós o que queríamos era animar, pero o único que sabíamos é que se facía con acetatos, pero non sabíamos con que materiais, como facer que os acetatos non se arrugasen, como facer que a pintura cadrase no acetato, e tivemos bastantes cristos. Despois, pola miña conta, estive traballando nunha empresa de doblaxe, non moito tempo. E nesa empresa de doblaxe, vou contar alguna anécdota, porque senón isto pode ser aburridísimo, nesa empresa de doblaxe, que foi unha das primeiras empresas que se montou en Galicia para doblar, por exemplo, a Escrava e Isaura, Magnum e todo eso que coñecedes, os pitufos. Bueno, de feito, aquí un dos compañeros meus era director de doblaxe nesa empresa.
Non sei se ele estaba cando se rematou, por así dicilo, a etapa de vacas gordas. A esa empresa, Imaxe Galega, dabanlle traballo para un ano e facían en 6 meses. Daban moita presa. E cando se acabou o traballo, pois fixeron porno. Este home fixo porno. Bueno, fixo porno. Exactamente, fixen porno. O que pasaba é que chegábame todas as cintas, copiabas e devolvías outra vez traducidas. As traduccións son a chiste, pero, bueno, vamos a ver, explicamos un pouco da traducción, porque cando un traballa en doblaxe, os dobladores saben que cada take poden ser 15-30 segundos, dependendo da cantidade de texto que teña. O que pasa é que para facer as cosas rápido, nunha empresa de doblaxe de porno, pois os takes poden durar hasta 3 minutos, porque total... Que traducción, eh? Sí. E realmente o que pasou nun dos casos foi que unha rapaza, non polo que estaba vendo, que tamén podía ser, pero sí polo que estaba facendo, terminou desmayándose. Xa está? Sí, porque poderíame explicar cos pitufos. Os pitufos No, todos bueno, os pitufos nada, esto... Sí, sí, é importante, porque sí. os pitufos... Había versión porno dos pitufos? No, Bueno. o bon é que todo o mundo quería facer de pitufo malo, ou de sí? gruñón ou algo así, porque os outros eran moi aburridos. E de feito, ese amigo que comento, que está por aí, pero non vou sinalar por tal, acordarase de que nós tiñamos tamén a dobladora dos vigilantes da playa. Pamela, de Sí, Pamela. Sí, de Pamela. E tiña unha imaxe física que máis ou menos tiña unha certa correspondencia, ou non, coa imaxe. En fin, quedaremos aí. Tamén se acordará este compañeiro de que realmente era unha empresa que parecía de estabulación, porque estaban como ganados esperando que os chamaran un a un para entrar. Niso non mudou moito o audiovisual, así que eso nada. Bueno, entón, ti traballaches en animación, fixeche porno, e despois, ti consideras que a ti dar clase de galego non che aquelaba, estabas en Sarria? Sí, non, eu estaba en Lugo, que son de Lugo. O problema era que eu vía que os compañeiros de galego facían traducións de obra, é dicir, facían traducción de obra audiovisual, eran os que facían as traduccións da doblaxe, e eu ganaba a mitade do que ganaban eles facendo as traducións, ou sendo profesores de galego. Co cal, fixe de tripas corazón e acabei por presentarme as oposicións de galego. E deches clase en Sarria? Dei clase en Sarria, mentre estaba en Sarria, pois apareceu a posibilidade de facer as oposicións de dibuixo artístico. Co cal, había a opción de quedarme toda a vida dando 4 cursos de COU, os que se xa desde o plan novo COU era segundo bacharelato, dar 4 cursos de COU todos os anos durante toda a miña vida, ou pasar a dibuixo artístico e facer o que me dese a gana. Evidentemente, a opción estaba clara. Presenteime as oposicións, tuve a sorte de que non se presentou ningún dos que aquí tedes anos e título, cosa que me sorprendeu. Como pode ser que, tendo Belas Artes, deixedes esta plaza tan agradable, tan boa, en maus dunha persona como a min? Aí empeza xa a falar o docente, o docente. Porque el sí que me comentaba que el tamén viviu a protohistoria da Asociación en Galega de Ilustradores, non? Nesas primeiras reunións. E ti dicíasme, eu chegaba a aquelas reunións, enfrentábame os de Belas Artes e dicíalle, pero me cago en tal, pero como non estades dando clase? E a pregunta del, e me deixades isto a min. Foi así, non? Xusto. Concretamente, se debera por aquí, diría yo a Fran Bueno, por exemplo, por decirlo a alguén. Nesa reunión, cando empezamos, foi antes de que Manel e a compañía empezasen coa segunda parte da asociación, que nos invitara, por así dicirlo, Xan López Domínguez, por non diciros a todos, direi que estaba Carlos Silvar, estaba Suso Cubeiro, estaba Noemí López, estaba Fran, uns cuantos así, me parece que tamén estaba Xosé Cobas, creo que estaba. Penélope Ares. Penélope Ares non, estaba máis tarde. Ao principio, na primeira reunión non estaba, na primeira reunión da AGPI. Da AIGA, que foi antes da AGPI. Logo houve un entremedio, eu que pensaba que éramos os primeiros. Houve a AIGA, entra... Ti estuveras, cando estuvera Xan López Domínguez, logo, pois, como é que non me acordo? Perdón.
Perdón. Bueno, pois logo sí. Estábamos eses que dixe, non? Os que comenté. José Cobas, Carlos Silva, Sí. Fran Bueno, Penélope Ares, Penélope non me acordo que estuvera, pero Manolo Uía, Manolo. En esas reunións, Pois como se respiraba o ambiente, que é o que faciades, que é o que pensabades, non, no futuro da ilustración? Bueno, é adiantar un pouco unha pregunta que seguramente vai a facer despois. A ver. E é que a forma que eu tiña de aprender a dar clase de ilustración, que casi prefiro contestala despois, era coñecendo xente. E esa era unha das formas de coñecer xente na asociación. A min a asociación deu-me pé a coñecer a moitos dos ilustradores que despois levei á escola como charlistas ou ben como profesores de apoio. Logo falaremos, porque, bueno, é interesante saber como afrontas ti ese novo reto sen ter ningún tipo de bagaxe académico detrás. Que eres autodidacta, decíasme ti antes, non? Si, bueno, aí chegaremos. Entón, ti sacas a praza de debuxo e moito che tiña que ajustar porque ti empezaches a ir a Ourense e a Lugo ir e vir, non? 200 kilómetros máis ou menos todos os días, non? Sí, todos os días, co mesmo soldo. Co mesmo soldo? Claro. Carai. Realmente, a unha persona sensata diría, pero é normal, ti non ves que estando na casa, con vivenda propia, gañando mesmo, baste pegar o tute de viaxar. Pero que para min o traballo real era viaxar, porque despois estar na escola non era traballo ningún. Realmente era como se me pagaran por darlle cabida a todos os meus vicios. E virtudes, pero poucas, máis vicios. Pero cantos vicios terlo? Moitos, moitos. Moitos? Sí. Algún confesable ou non? Comentaremoslo despois. Ai, bueno, vale, cuidado, que esto... O porno non, quedei... Es el rei del misterio, o rei do misterio aquí, Luis Carreira. Bueno, e dende aquí xa comeza esa etapa de moitos anos de docencia. E entón aí imos coa primeira pregunta, esa que non querías adiantar. Sí. Como fas ti para poñerte diante dos rapaces e dicir, bueno, como dou ilustración cando naquela altura non tiñas formación reglada, académica, os de Belas Artes non querían dar ilustración, que era como a irmá pequena, non a María, de, bueno, isto non quero dalo. Como afrontas ti ese reto? Eu lamento moito que non se vexe así moi ben, casi vou facer apelo porque non se ve. É unha pena porque se mostran imaxes de xente coa que tive en relación que me dá pé tamén a mostrar ou facer o inicio de cada intervención, pero, bueno, facémoslo apelo así, entón, pois, fiámonos exclusivamente da oralidade. Neves Rodríguez, quere ir con Neves Rodríguez. Aí estamos. Dalle, Luis. Vale, pois, cando eu cheguei á Escola de Arte, non había ninguén que dese ilustración. Empezaba a ilustración en Galicia, co cal non había ninguén que previamente tivese que asumir unha planificación de un ciclo. E houve que planificar o ciclo a partir dos poucos documentos que nos daba o Ministerio. Cando eu empecé, non había libros de texto, evidentemente, ainda non sai agora. Non había tampouco libros de consulta moi tal, había o gran libro de la ilustración ou como ilustrar panelos pequenos casi, e hoxe hai cantidades de libros sobre o tema. Tampouco había libros de animación, por suposto. Os que había eran moi escasos e moi pouco técnicos, dicíanche 4 cousas e non te enterabas. E cando eu cheguei á escola, eu tiña que dar ilustración e animación, que eran os dous temas que me interesaban a mí. E para máis ou menos saírme exclusivamente do que eu sabía por libros ou por algún documental que vira, o que fixen foi invitar cada ano un mínimo de 4 persoas para que fose cubrindo as lagoas temáticas que eu tiña, que quería coñecer, bueno, aparte deso, o que facía era coñecer a xente que me interesaba coñecer, aparte das lagoas temáticas. E sale o profesor. Chega tarde, volle falta. Sí, sí. Vale, falamos ao final. Bueno, pois, o que fixen, comentaba, era chamar a xente como Miguel Anxo Prado, primeiro ano, como Xaquín Marín, como Ciro López, como Xan López Domínguez, e que para un primeiro ano estaba ben. Entón, para que me deran os primeiros indicios ou
que me desen datos moi reales, datos que eu podía despois utilizar nas miñas clases, non solamente polo que dicían nas charlas, porque eu realmente, cando chupo a sangre aos ponentes, é nas comidas. Pódome volver incluso pesado e preguntar, pero vamos, así entereime de o que ganaba cada un. Perdona, Carraboixo, sei o que ganabas ti. Pero non o vou dicir. A que época te refieres? Hai 20 anos, 20 e pico anos. O mismo que agora. Sí. Bueno, pero non o vamos dicir, vale. Vale. Pero entereime do que se podía pagar por un chiste no periódico, que era distinto se era na Voz ou se era no Faro, ou se era en calquera outro ámbito. E tamén me enterei, por suposto, de prazos, de carreiras enteiras que a veces quedaban ocultas, como a de Migranxo Prado, que había en Guadiana, que parecía que non facía nada, parecía non, eu estaba en Estados Unidos facendo Men in Black ou calquera cousa, ou portadas románticas, que moi pouca xente sabe que Migranxo Prado fixo portadas románticas para novelitas casi en plan corintellado. Entón, pois eu entereime que había máis vida aparte do que se ve publicado nos escaparates, e coñecín en anos sucesivos a outra xente de calquera ámbito que me pudera interesar. Hasta, tede en conta que eu estive en 20 e pico anos de profesor na Escola de Artes e a 4 convidados por día, eu tive o mellor máster que calquera pode ter. Caramba, ni máis ni menos. Sin pagar. Encima pagaban. Eras un egoísta. Sí. É dicir, E pagábame cartas para que fora a comer con eles. Sí, jolina, pero estabas moi ben tratado. É dicir, ti traías a xente para que os rapaces aprenderan, pero ao mesmo tempo ti, como dicías, chuchabas deles para aprender canto. Eres un egoísta de narices. Totalmente. Todo o que fixen foi por egoísmo. Por egoísmo. Interesábame coñecer isto, interesábame dar a ilustración, e utilicei o meu propio egoísmo en beneficio a maiores dos demais. Tamén fixeches moitas viaxes, bueno, algunha viaxe que outra, non? Dicíasme, lembro as viaxes a Angulem, tamén que fora... Sí, outro dos sistemas que tivemos para por así decirlo, suplir as carencias que tiñamos nas escolas foi viaxes cortos como poden ser a unha imprenta, como poden ser a exposicións, pero sobre todo fomos a Bolonia, que me parece que calquera ilustrador que quira ser ilustrador ten que pasar polo menos unha vez na vida por Bolonia, igual que un árabe ten que ir ou un musulmán ten que ir a Meca, calquera ilustrador penso que ten que ir a Bolonia, por narices. E non unha vez, senón varias veces, porque hai que reciclarse. Fomos a Angulem, fomos a Madrid, fomos a Barcelona, ao Salón do Cómic, eu non cheguei a ir ao Salón do Manga, pero sei que van estes anos que teñen ido, en fin, que suprimos certas carencias de non ter nunha cidade como Ourense ao lado a industria e levámonos nós á industria. Bueno, e aparte de todo isto, ti tamén foches dinamizador, importante dinamizador, na escena con actividades e xornadas, como por exemplo as xornadas de ilustración en Allariz debuxado, é dicir, fixeches parte tamén, o marxe da docencia, de espallar o que é a ilustración, a banda deseñada tamén, fora das aulas, non? Sí, realmente a intención era xuntar as dúas escolas, a de Coruña e a de Ourense, de maneira que os alumnos puderan coñecerse e aproveitar os cartos de ambas institucións, por así dicirlo, para traer a xente que a veces nos quedaba máis a desmao, porque unha soa non podía traer. Nos podíamos a veces limitarnos aos que viñan a Galicia, ou podíamos limitarnos aos que vivían no entorno, é dicir, uns 100, 200 kilómetros. Pero traer alguén de 500, de 1000 kilómetros, pois facíase máis oneroso. E con algunha axuda privada, da Aira Editorial e a Aira das Letras, e coas dúas escolas, e con outros axudantes que tivemos por aí, pois pudemos traer a xente realmente de postín. E fixemos 4 reunións consecutivas do que se chamou Allariz Debuxado, que tiñamos que continuar, pero que a pandemia nos atrancou e non pudemos. Falando de pandemia, xa enlazamos unha cousa con outra. Como se dá clases de ilustración dende casa? A ver, contame, que fixeches, que inventaches? Eu lamento non ter as imaxes porque realmente todo isto estaba pensado para que coas imaxes puderades ver como utilizábamos os poucos e escasos elementos que tiñamos. Dentro do que cabe, os de ilustración tiñamos sorte, porque imaginadevos o que dar clase
telemática, por exemplo, de ebanistería. É dicir, como fai un profesor ebanista para dar clase desde a súa casa a unhos alumnos que están no seu piso. Como non desmonten en plan IKEA todos os mobles e volven montar, ou de fotografía. Os de fotografía tiñan que facer fotos, como, claro, evidentemente, todos os proxectos finais de foto foron sacar fotos desde a ventana, ou sacar fotos do cuarto, ou sacar fotos da familia. No noso caso, tiñamos a sorte de que tiñamos a nosa imaginación e podíamos sacar a imaxe sin problema. E o que fixemos foi utilizar os medios telemáticos que tiñamos, o WhatsApp, o Zoom, ou calquera programa que nos permitise máis ou menos interactuar. Eu inventeime, aparte do personaxiño que acostumo a dibuixar en plan humorista gráfico, que eu non o son de dibuixante realista, inventeime a maiores outro personaxe que era un personaxe máis cabrón, de maneira que facía interactuar a parte miña boa e a parte miña mala, e mandáballes dibuxos de contestación aos meus alumnos. Os alumnos entraron no xogo e tamén me enviaban os seus dibuxos, de maneira que tomamos casi como un xogo vía WhatsApp e interaccionar. Despois os proxectos foron como sempre, só que foron tutelados a distancia. Neste sentido, teño que comentar que hai compañeiros que utilizaron outros sistemas e outros directamente non o utilizaron porque era, xa o comento, era impracticable. Foi realmente unha época mala. Creo que todos os que estades aquí, porque máis ou menos dades ou cursiños, ou dades talleres, ou dades ou estades nas clases, pois vivistes esta época. Eu non podo dicir moito máis sin as imaxes. As imaxes realmente eran moito máis explicativas co que eu poida dicir visualmente. Bueno, durante estes máis de 20 anos que ti estiveches exercendo a túa profesión como docente, como mudou o perfil do profesorado, non? Porque agora xa hai nomes de peso dando clase de ilustración. Temos aquí a Jacobo Kakaweki, temos a Brai Romero, temos a Jano, que acaba de quitar plaza en Ceuta, Jano en Ceuta, aventuras de Jano en Ceuta, pero digo eu que moito mudou, non si? Si. Cando eu entrei, había dous tipos de profesores en artes, os arquitectos e os de belas artes. Despois había mestres de taller, que eran ingenieros técnicos agrícolas, que eran de todo, eran moi raros, porque realmente non había formación previa para que un pudera ser, por exemplo, ebanista, como comento. Evidentemente, os ebanistas foron vindo de carpintería e por aí, pero eran de belas artes e arquitectos. E había un tío que era filólogo. Bueno, tamén había un médico. Deberase pensar que realmente os que contaban, os que sabían de ilustración, os que valerían para a ilustración, eran os de belas artes. Pero non é sempre o caso. Cando eu entrei, os de belas artes eran pintores, e todos pintaban. Realmente estaban dando clase, pero os seus intereses eran a pintura. Non había ninguén que tivese interés nin no cómic, nin na ilustración, nin na animación. Direivos que cando eu entrei, o profesor que daba animación era o profesor de foto. Así sabía de animación, claro. En Coruña non, en Coruña sei que había, os que estivestes en Coruña, pois si había un tío que controlaba algo máis, pero en Lugo, por exemplo, que foi onde eu vin, non había profesor de animación, senón que había un profesor de foto que daba animación e cómica. Estes profesores non é que non tivesen interés ou que despreciasen a ilustración, que en algún caso non lles interesaba demasiado. O cómic sí, o cómic sempre houve xente directamente que dicía que era despreciable, ou outro tipo de calificativos que non procede dicir aquí. Sí. Vale, isto foi cambiando. Realmente o primeiro cambio notorio foi cando entrou xente como Clara López en Coruña, e sobre todo notouse moito cando veu un dos profesores máis odiosos, máis bueno, deixémolo en odiosos, porque realmente era unha cousa tremenda. Cando che ven un profesor, cando ti pensas que máis ou menos o estás facendo ben, que te estás ganado aos alumnos, que máis ou menos a túa forma de traballar é a correcta, de repente ven un tío que todo eso que dicía ao principio, que me sentían como un impostor, que non sabía do tema da ilustración, que me tuve que ir aprendendo, ven un tío que resulta que sí, sabe de ilustración, vive de ilustración, ganou todos os premios que hai en España e parte do estranxeiro, e encima
colle os alumnos e tenos da mao, e, ademais, é un dibuixante excepcional, pero, sobre todo, é o mellor profesor que vi en artes. Refírome á ilustración. Vi outros profesores en artes que eran moi bons. Había unha profesora moi boa, non está aquí, non mencionaremos, non diremos nomes, que era de historia. Pero este profesor realmente foi un cambio drástico para o que foi a ensinanza da ilustración. Ese profesor está aínda aquí, podemos mencionar o seu nome. Por favor. É que é un pouco tímido. Bueno, que se lle vai facer? Bueno. Veña, dalle. Todos o coñecedes, é Jacobo. Jacobo foi realmente Un aplauso para Jacobo. o gran revulsivo, pero se digo que despois de un terse matado, de un ter preparado un material, de un ter pensado, por lo menos, de que o que el facía era o correcto, era o que había que facer, era un molde que deixaría en evidencia os que vieran despois, ven un paisano, non estou dicindo de coña, foi eso, de repente é como se a tua novia de toda a vida te deixase por outro. E iso foi o cambio grande. Bueno, tamén teño que dicir que houve máis xente aparte de Jacobo, porque dá a impresión de que é único e non, pero despois apareceu xente como Jano, como Brais Rodríguez, e últimamente tamén nas oposicións aprobou Cosme Fernández. Hai xente tamén nas interinidades dentro do diseño gráfico, pero vinculadas á ilustración, como Anxo Fariña ou como Berto Fojo. É dicir, que realmente a cousa está ben ahora mismo. Ahora mismo hai un plantel que máis ou menos se adica, como se ten que adicar, con ganas ao tema da ilustración, coñecementos ten de sobra. E tamén me gustaría engadir outra axuda ou outro tipo de profesorado que nos axudou moitísimo, e son os profesores que nos axudaban nas prácticas en empresa. Teóricamente, no ciclo formativo superior de ilustración, nós temos unha fase final na que temos que facer un proxecto e temos que facer unhas prácticas en empresa. Cando nós nos puxeron na tesitura, hai moitísimos anos, de facer estas prácticas, eu dixen, pero que empresa, se son autónomos? Non, ti tens que mandar unha empresa, pero son autónomos. Pelea que tamén tiña co profesor de FOL. É que eu comentaba que son autónomos e tiñais que explicar como lle podía axudar o dereito e a economía a un autónomo, pero sempre lles explican o que ten que facer un asalariado. O cal, eu para solventar este problema das prácticas en empresa, xa que eu non podía mandar os alumnos a empresa porque eran autónomos, e intentei, non é, porque mandei a algunha xente a particulares, pero que mandar un alumno con particular é estropearlle ou fastidiarlle o horario de traballo a un profesional. De feito, me parece que o único que nos colleu e que nos tuvo os rapaces durante 3 semanas foi Kiko da Silva. Polo cal, ao non poder nos mandar a empresas, trouxemos as empresas ás escolas. Levábamos eses autónomos que eran ilustradores de postín, levábamos á escola para que mostrasen os rapaces como facían o seu traballo. E, ademais, lles dasen un pouco de educación complementaria que nós non podíamos darlle ou que eran moi superiores a nós en canto a ese tipo de educación. Nese sentido, contamos con Noemí López, con Fran Bueno, con Carmela Pintos, con Kiko da Silva, co propio Jacobo, con Norberto, con moitísima xente, con Guitián, con moitísima xente que nos deu a súa axuda a cambio dunha módica cantidade. Realmente o que lle pagábamos non compensaba o esforzo que eles tiñan que facer. Deixaban de ganar as puertas para poder traballar con nós. Porque todos sabedes que a xente que nós traíamos era xente que estaba nadando en ouro. Vale. Perdona que mención especial teño que facer a Miguel Robledo. Miguel Robledo non solamente era o que nos fixo todas as portadas do Allariz debuxado, senón que últimamente o que nos suple o déficit que temos de educación informática específica, porque realmente os profesores de medios informáticos, hasta o próximo ano, que haberá un profesor de medios informáticos que vai dar o que ten que dar, pois os profesores de medios informáticos dan cousas moi básicas sobre Photoshop
ou cousas moi básicas sobre InDesign ou Illustrator, e a nós o que nos interesaba era como se podía facer eso en ilustración, como se podía utilizar eso en ilustración. E é o que nos supliu Miguel Robledo, que nos deu unhas clases magistrais de como utilizar os medios, as ferramentas informáticas en ilustración. Casi é un profesor máis da escola. Podemos decir entón que agora mesmo en Galiza temos un nivel bo de docentes ao respecto da ilustración, podemos decirlo, afirmalo, ou ainda queda camiño por percorrer? Temos. Hai outra cosa que me estou dando conta ahora mesmo, na que caí, e é que, como son profesor, teño tendencia, ou como era profesor, tendencia a mirar o público. Sin embargo, se isto fora a televisión sería terrible, porque non mirei para nada, para nada, digo para eles. Pero pero para mí non tens que mirar, que eu son secundaria absolutamente. No, pero é que dá a impresión de que estou falando... pero é que... Bueno, mira pa onde que ir, veña, dalle. Despois de haber hecho porno, yo te permito todo, hijo. No, que te diga. Realmente dime conta que estaba facendo un... Nada, non te preocupes. Había unha falta de deferencia. Por favor, agostei favor. No, entón temos moi bo nivel de docentes, non si? Porque eu penso que é importante, se non corríxeme, que un profesor, ademais sendo esta unha carreira moi vocacional, non? Porque a carreira de ilustración, os que vos queredes e os que dedicades a isto, é unha carreira moi vocacional, e que teñen moita presión os alumnos, non? O que decía nun principio, todos os que nos dedicamos á cultura, en calquera que sexa o seu escenario, sempre temos esa presión de atrás da familia ou de... bueno, das xentes externos que sempre che din, bueno, sí, mira, isto de dibujar está moi ben, ou isto de actuar, ou isto de teatro e tal, pero saca unha carreira, non? Porque eso é lo máis serio, non? Saca algo de saída. Entón eu penso que para este tipo de profesións os docentes son moi importantes. Eu penso así. Estarás de acordo comigo, non? Sí. En provocar, en motivar. Por eso pregunto se o nivel está ahora no sitio que ten que estar. Sí, de feito, se eu fose alumno e tivese que asistir ás miñas clases, pois esperaría uns 20 anos para poder ir ás clases de ahora. Que bonito, que generoso tamén pola túa parte. Aprendería. Bueno, ainda ahora aprendería. Bueno, é que a vida é un continuo aprender, non? Sí, porque teño que dicir que aparte de aprender da xente que traía para as charlas, tamén hai compañeiros dos que aprendín. Para ben ou para mal, pero aprendín. E falábamos do profesorado, pero como mudou o alumnado nestes 20 anos, o seu perfil? Vou ter que variar un pouco a miña resposta porque hai alumnos aquí. Alumnos aquí deste home? Sí, a ver, levanta a mano. Ex-alumnos. Ai, ui, cuánta xente. Entón, vou dicir, vou comentar algunha cousa, espero que non sente mal, pero vamos. Pero eu creo que eles se dan conta e son verdade. Cando eu entrei na escola de arte, viña de dar clase a adolescentes hasta os 18 anos. Calquera que dea clase en secundaria sabe que non se pode ir de viaxe con eles, porque a xente de secundaria é menor de idade, co cal tes unha responsabilidade civil, cousa que non pasa dentro de ilustración. En ilustración son maiores de idade, co cal todo o mundo quere ir de viaxe con eles. Pero hai un problema. Como eran os alumnos de ilustración? Se ti chegabas a unha escola de arte, como a de Ourense, por exemplo, vías onde estaban os alumnos de moda. Os alumnos de moda eran facilmente distinguibles. Se vías os alumnos de diseño gráfico, vías unhos tíos que parecían brokers, iban comer o mundo. Se vías os de fotografía, bueno, se eran xornalistas, bueno, tiñan unha pinta. Entón, se querías saber como eran os de ilustración, era moi fácil. Cando vías un grupo disgregado, estaban apartados, estaban como doídos co mundo, estaban fastidiados por algo, pero algo lles debía pasar, ou oídos, ese era o grupo de ilustración. Non sei se eles estarán de acordo ou non, estou falando dos primeiros anos. É verdade que agora cambiou un pouco, e agora son máis expansivos, agora hai máis cosplayer, ou manganeses e doies, visten de formas máis peculiares. Cando fun con eles a Barcelona, realmente facían striptease nos que sacaban o seu traxe normal e se quedaban co seu traxe verdadeiro. Houve ese cambio drástico. Ao principio encontrábaste con alumnos rarísimos. De feito, ao empezar,
eu pensei que estaba nunha especie de ciclo de terapia ocupacional. Desenvolva eso, por Sí, favor. desenvolvo, porque realmente os alumnos eran do máis peculiar, pero vou desarrollar isto que diste de cal era esa peculiaridade. Un porcentaxe moi alto dos alumnos de ilustración, e imagino que dos ilustradores, son Asperger. Non estou de coña, son Asperger. Outros teñen problemas... Perdona, Luis, hubo aí un alumno teu que quedou mirando po compañero como dicindo, coño, e non me he dado cuenta. Sí, vale. Ten conta, Vale. Despois, hai alumnos de todo tipo. Hai alumnos que... hai suicidas, non o digo de coña. Tuvemos suicidas, varios suicidas, algún deles realmente suicidosos e outros directamente a todo isto. A este profesor virguero que vos dicía odioso, insoportable, todo eso así. O primeiro ano que chegou, eu deu-me pena, porque me parece que lle tocar no seu grupo toda esa cantidad de suicidas, Asperger, de Dios. Eu pensei que iba a deixar a carreira, que iba a deixar a carreira docente por aí, porque lle tocou ao Pablo Jacobo, tocoulle naquel ano, por lo menos 3 ou 4 tíos que estaban francamente mal, e unha suicida. Sí, pero bueno. Digo normal, porque ele, a súa capacidade... un superheroe da docencia. Acordarase claramente que tivemos unha alumna, aquela alumna, cometimos dunha profesora de historia que non estaba aquí, pero que realmente foi a mellor profesora de historia que vi na miña vida tamén. Acordarase que tiñamos unha alumna que de principio a final de curso solamente lle oímos non sabemos nada do que dixo. Nunca nos enteramos do que dixo. Non sabíamos se enteraba de algo ou de non. Era unha rapaza, ademais, era encantadora, era buenísima, era que se poñían de primeira na fila. E resulta que seu pai, ademais, era músico. Pois así pensamos, bueno, terá non sei, ao mellor se quedara enxordecido polo músico ou algo así, pero nunca nos enteramos. Tivemos alumnos, como cantábamos ti, como Dani Xove. Se estuviera aquí, alguén coñece a Dani Xove? Por favor, decídelle que ou publica Piratas no Multiverso ou que non ande publicando nas redes, porque non pode enseñar eso e despois dicir que non se publica. Eso hai que publicarlo. Dani Xove, cando presentou o seu proxecto final, chegou, este é o meu proxecto. Alguna pregunta? Preguntouche ele a ti. Sí. Ele o profesor. Sí, porque facíamos un público. Un 10. Así éramos fáciles, éramos xente que... Bueno, Dani Xove, se o coñecedes, é unha persona moi parca en palabras, é unha persona que non dispensa o seu cariño dunha forma pública, non? Entón, onte mandoume un WhatsApp e díxome, oies, que eu iba a ir a Vigo e tal, e cual, non sei que, dalle moitas apertas e moitos saúdos á carreira, porque foi o meu profesor. Puxo un punto e logo dixo, moi bo profesor. Para que Dani Xove diga eso en alto, non sei aquí os alumnos que estades aquí, ten que ser bo profesor Luis Carreira. Así que, ese cariño de parte de Dani Xove. Si era porque como a súa mai tamén fora profesora miña na facultade, Charo Álvarez, se te acordas? Charo. Pois, seguramente, houve unha especie de tira e afloxa entre os dous. Dani Xove, para min, é un dos maiores talentos conceptuais que hai en Galicia, con Guitián e poucos máis. Para min é un fora de serie. Bueno, estábamos falando dese perfil do alumnado, non? Sí, seguimos, bueno, hai perfiles que foron cambiando. Por exemplo, sempre soupemos que nas escolas de artes era, por así dicirlo, un nido de LGTBI. O que pasa é que nos últimos anos non se mantiña oculto. Agora, pois, maniféstanse e, ademais, toman a escena e gusta estar aí. Co cal, se ahora mesmo alguén quere facer unha enquisa sobre o que é o LGTBI, ten que ir a un ciclo de ilustración. E vais encontrar 3 trans masculinos, perdón, 3 trans de muller a home, 2 trans de home a muller, 2 celíacos, cosas así, vais encontrar de todo tipo. É dicir, que realmente hai de todo, hai de todo. Bueno, enfermedades, todas a vida xa por haber. Outro tipo de alumno que hai é o que vai en parella. Este é un alumno terrible, porque en canto a parella se deixa, notase no ambiente. Porque hai que facer grupos, os que van con un e os que van con outro, ou un deixa de ir e outro non vai, ou, sobre todo, o que é máis peligroso, a persoa que se dedica a ir, por así dicirlo, seducindo a todo o grupo. Pero é así, pero é habitual. Quero dicir con isto que pasouse de ser un ciclo no que todo estaba o mundo que había acontecido aí baixo, metido, a un ciclo expansivo, que non o era. Agora é un ciclo expansivo.
cousa que me sorprende. Ahora hai un aumento do alumnado de ilustración, pasaron de ser, ao mellor, grupos de 15 persoas, e agora temos sobre 60 preinscripcións, das que só se poden admitir 30. Fixátemos hasta que punto, ao principio, a cousa era cerrada, e tardou bastante en saírse desa cerrazón, de que un grupo que empezamos máis ou menos 16 persoas, quedamos en 4 en segundo, e aos 4 cada un se sentábase cada un nunha esquina, e faláronse na cena de final do curso que houve que obrigados a ir. Pero non era porque se odiaran nada, que eran tímidos, despois, en canto empezaron a coñecerse, deronse conta de que sí, que había moita cousa entre eles, e houve interacción, e despois seguiron comunicándose, pero estuveron 2 anos sin comunicarse. Bueno, nese grupo, para que fagades idea tamén, tiñamos un exiliado térmico, un paisano que dicía que viña de Canarias porque non aguantaba bon tempo e quería subir ao frío de Galicia. En canto estivo aquí o primeiro outono, ni siquiera o inverno, xa cambiou de idea. Este exiliado térmico, imagino que para axudarse para esta cuestión térmica, viña cunha rata callejera, cunha rata, e traía por todo o corpo e iba sacando, iba aparecendo por toda a roupa, e nós mirando para ele. Non eche falar do caso, Jacobo. O curioso é que nos chamaron os pais sempre nos chaman porque, aínda que xiñan maior de idade, pois mira, é que é o meu fillo, e preguntaronnos hasta con quen andaba. Este chamaron de Canarias para saber onde estaba nunha comuna, apareceu de vez en cando, pero non acabou. Había xente moi peculiar. Depois había xente, que é unha cousa que me deu moita pena, xente que era francamente boa, e por o motivo que fose, ou por non interesarlle as clases, ou porque tiña moito traballo e non podía acudir a elas, ou por quedar decepcionado das clases, deixou de ir. Xente como Héctor Barros, ou como algún, é que me van indo os nomes ahora mismo, se vedes que en algún momento me quedo prendido en algunha palabra, é que non me sai, é que non é Alzheimer, pero realmente as palabras xa non me saen tan fluidamente como cando era menos novo. Apuntei o de exiliado térmico, me encanta. Isto pode salir en calquer sitio. Tal. Bueno, que grado de responsabilidade ou de culpa, entre aspas, ten o manga para que a xente nova comece a estudar ilustración? E digo do manga porque como está en todos os sitios, está nas mesillas dos rapaces. Eu teño 2 rapaces xa grandiños que o único que leen é manga. Despois, nas librerías casi todo é manga. Supoño que de alguna maneira influirá isto nos rapaces para que empecen a estudar ilustración, non? Sí que influe. Realmente todos os rapaces que dibuixan, ou casi todos dibuixan con ese estilo porque é o que mamaron, evidentemente. Viron películas de manga, viron cómics manga, e incluso xente que xa leu superhéroes e que viu outro tipo de ilustración tamén termina caendo no manga. Algo terá, algún elemento terá que seduce que nós non sabemos o que é, ou sabemos pero non somos capaces de dicir. Eu non son anti-manga, todo ao contrario. Hai autores de manga que son dos meus favoritos, como de manga e de anime como Miyazaki, ou Otomo, ou Taniguchi, ou Sakaguchi. Hai moita xente, ou Maru, hai moita xente de manga que me gusta. O manga como tal, o problema que ten é que unifica os criterios estéticos dos alumnos para o meu modo de ver. Pero eu deime conta que non son eles os que están obsoletos, son eu o que está obsoleto. Hai xente, hai estes profesores novos como Jacobo e compañía, se ser autores de manga, si foron capaces de ver esas virtudes e sacalas a flote. E eu quedei un pouco a desmao. De todas formas, sí que vin a evolución dos gustos dos alumnos na temática de ilustración. Por exemplo, cando eu empecé, os alumnos gustaballes, había que lles gustaba facer superhéroes como Jin Lim, había moitísimo que lles gustaba Luis Rollo, Vitoria Francés, que ahora mismo non sei se están ainda de moda, pero naquele momento eran os que estaban de moda. Despois pasaron outros autores. Bueno, a todo isto podo comentar unha anécdota que vanme subindo por aí. Tuve un alumno que foi do primeiro curso que o que lle gustaba a él era dibuixar en plan John Buscema, a Conan e compañía, é dicir, héroes musculados, héroes hipertrofiados, e o camiño editorial, e aparte de que se casou e tiña un fillo e tiña que traballar en algo, levou a que estivo, me parece que
non sei se creo que 15 anos estivo dibuixando para a franquicia de Hello Kitty, co cal se dedicou casi toda a súa vida a dibuixar a Hello Kitty en vez de dibuixar a Conan. A Conan. Xa, o do manga xa acabaches? Sí. Sí, porque podéis dicir máis, que era non este termo, porque eu teño unha tendencia a esplayar. Verborreica a esplayar. Sí, non? Sí, realmente os alumnos son conscientes deso, e cando un día non queren ter clase, sobre todo pasaba na secundaria, cando non queren ter clase, Luis, ti que opinas desto? Ai, tirabanche da lingua, claro, non? porque sabían, isto é unha hora sin claro. clase. Non tiñan ganas de traballar e dice, bueno, hoxe vamos a sacar temas. Sí, pero ese é un truco habitual. Eu dábame conta, pero gustábame caer nele. O que ten que contar é o que pasa. Sí, tamén, respecto aos alumnos, comentar que, por exemplo, a colocación dos alumnos nunha aula sempre é igual. Pode ser o primeiro curso, podes levar 20 anos que se coloca igual. Mira, ali atrás están os que non van a atender nunca. De feito, ves como non atenden. Bueno, agora deronse conta. Eu non vexo iso, pero bueno, ti tes vista docente. Só faltaría. Aquí adiante póñense os que queren aprender, pero tamén os que queren que os vexes. A miña primeira aula foi sorprendente, porque eu, eso sí que nunca o vira. Era o darlle as notas a un alumno, eu era sustituto en Ferrol, e o darlle as notas que notei que se me quedaba mirando. Antes de darlle as notas incluso, se quedaba mirando, pero chorando. Choraba que había lágrimas, e normalmente cando non chorga eso, pois baixa para que non o vexan. Pero tío, para min era incómodo mirarlo, pero ele seguíame. Mira, que estou chorando, Joder, non ves que me están caendo unhas lágrimas tremendas. E a veces, non sei se se dan conta, pero cando estás aquí, e ti tamén o verás nas presentacións, ti estás vendo exactamente todo o que pagan. Entonces, cando alguén quere falar, pois así, pero non te das conta que solamente con inclinarte para diante e puñete así xa se saben que está falando. É dicir, que calquera xesto delata. Poñer aos alumnos, ademais, tamén, os alumnos póñense en ilustración, como lle escada, póñense así. E cando un se move, hai unha especie de movimento continuo. Iso entra dentro da teoría de comunicación non verbal de Flora Davis. É igual que cando nunha igrexa ou nun cine un tose, de repente tosen todos. De repente que é como un baile. Cando todos se moven continuo, é que non te están atendendo. Eso matemático. Matemático. Sí, cando hai cando é robótico e que se moven por un móvel así, é que non se están atendendo. Entonces, cuidado, algo hai que facer aí. Pois aquí non se move ninguén, Bueno, están dormindo. Están dormindo, non? Macho, pero eres moi duro contigo mesmo, Normalmente os que se poñen ao fondo, o que están aí ao lado da porta, e son os que van ás igrexas, e nunca se quedan nin ás bodas, nin nada deso, porque se quedan ao final para ir tomar o vermú. Home, claro, para pinchar. Entonces están dese lado, vese claramente. Además, tedes pinta deso, Vides a comer nada máis. Tedes pinta deso. Así que, sí. Bueno, mira, é unha cousa que quero tocar tamén, non? Que ti foches tamén testemunha privilexiada. A muller na ilustración, na docencia, durante estes máis de 20 anos, cal é a tua visión sobre eso? Como evoluiu? Como... Curiosamente, sempre houve máis mulleres ilustradoras que homes ilustradores no ciclo. Marifete está poniendo así cara de... Bueno, agora pode que sí. Sí, digo no ciclo. É dicir, que hai máis xente matriculada no ciclo de mulleres que de homes. Afortunadamente agora sí. O cal non significa que despois na práctica, iso que comentamos, despois ti miras o que hai, e as mulleres o que fan é un campo moi claro na ilustración. E é un campo moi claro na animación. En ilustración as mulleres casi sempre as vas ver en infantil e juvenil e moi poucas veces en cómic. Sin embargo, nos últimos tempos sacan máis cómics as mulleres en ciclos que os homes. Estou pensando agora mesmo en Ángela Curro, estou pensando en Eli García ou en moitas máis que para non desmerecer os demais, pero sí, agora mesmo nos últimos anos están sacando máis obra gráfica narrativa as mulleres cos homes, ou polo menos tanta, ao mellor non máis non, pero por aí equilibrada. En animación, por exemplo, se mirades en Disney solamente hai unha animadora das que se falen no Disney clásico. En animación as mulleres, como eran así as máis limpiñas traballando, as máis pulcras, poñíanlles uns guantes e eran as que se dedicaban a colorear os acetatos. Os que animaban eran os homes. E iso máis ou menos podíase estender á ilustración. O que era a ilustración importante facían os homes.
E despois o que era para mulleres. Facían as mulleres. Eu creo que eso está cambiando. O que pasa é que tamén se está igualando o estilo, nese sentido que ese medio mangaka que cada un despois vai levando ao seu terreno, pois está así igualando. Eu penso que ahora mismo cara ao que é o ensino, a ensinanza, pois os porcentaxes van a favor da muller. Non así, non penso, polo menos no campo real. No campo real. No campo real, decir, cando van a buscar traballos, pois non son... Pero non sei tampouco a que se debe, non sei... Bueno, non somos porque non creo, expertos. pero non creo que os editores menosprecien a obra das ilustradoras ou de que non a teñan en conta. De feito, bueno, a isto está xa me recordando, venme a bote pronto, que, por exemplo, cando empezou o tema de Paula Bonet, todos coñecedes a Paula Bonet porque se convertiu nunha especie de símbolo público, Paula Bonet creou unha secuela, unha ristra de seguidoras, e hai, a parte de mangas, hai xente que sigue a Paula Bonet igual que antes siguen a Victoria Francés. Non sei, gustaríame saber, porque non momento despois nas preguntas, se, por exemplo, Tomás Hijo, pois percibiu tamén eso, porque ele tamén está neste campo e o meu tamén percibiu ese cambio, pero desde logo, agora as mulleres están tomando a iniciativa. O que sí diría é que os traballos máis atrevidos, algúns dos traballos máis atrevidos son os das mulleres, máis que os dos homens, tanto formalmente como temáticamente. Pois eso é motivo de alegría tamén. Sí. É motivo de alegría. Bueno, eu quería abrir unha quenda de preguntas para todos aqueles que queiran facer pois calquera observación, unha reflexión, unha pregunta, pero xa para rematar, fiamos co do principio. Ti xubilaches antes de tempo. Estabas hasta as narices dos alumnos ou que foi o que pasou? Non, os funcionarios de antigo, os que se chaman funcionarios de clases pasivas, podemos xubilar aos 60 anos, sempre cando tiñamos 30 e pico anos traballados. E, chegado o momento, pois eu decidí xubilarme, pero de dar clase, en parte porque xa me sentía sobrepasado, en parte tamén ca tranquilidade de ver que había xente que o facía ben, mellor que a min, e en parte tamén porque sempre estaba pospoñendo de vou facer a miña gran obra póstuma, que espero que non seña póstuma, pero probablemente seña póstuma, depende da miña muller e meus fillos, pero en principio a miña intención era xubilarme e poñerme a traballar. O que pasa é que encontrei unha ocupación moito máis divertida. Cal foi? Ver médicos. Visitar hospitais e todo eso, non? Sí. Bueno, creo que foi algo que quedou despois da pandemia, entón dixen isto, é que me dei conta, e isto non vai en plan coña, revisando os papéis, e é unha pena que non tiñamos as imaxes, de que en gran parte do material que fun concebindo, o que fun realizando para min mesmo, para facer dibujicos ou facer ilustracións sobre o que me pasaba, pois tiña que ver cos médicos, dunha forma ou de outra. Pois ou unha operación, ou que me teñen que poñer un cepapo ou calquera cousa. Se queres, para rematar isto, eu conto unha anécdota que a tiña dibuixada, pero non poderedes ver. Bien, chegado un momento, eu tuve que facer, non preguntedes por que, nin o resultado, un espermiograma. Hai que explicar o que é un espermiograma. Home, se queres estenderte... No, porque... Se tes algún dato que nós non sabemos e que é importante para a nosa vida diaria, faino. Depois tiña outra anécdota que se me acordou, pero... Veña, dalle. Pois eu fixen este espermiograma e para facelo, evidentemente, fun a un centro médico, e no centro médico deron un botiño. Ese voto, que non era de confianza, era un bote que realmente utilicei, pois dixéronme que fose a un servicio para poder utilizarlo. E eu fun ao servicio do centro médico, pero no centro médico estaba todo ocupado, había velliños, como en todos os centros médicos, e fun fora. E por todos os bares, polos que fun recorrendo alrededor, pois non deles tiñan a manilla rota. No outro deles había un vello desganándose. Claro, non podía un pedirse que se concentrara en algo, pois con esa persona maior así. Pero deime conta que por un motivo ou outro, todos os bares da zona tiñan os baños inutilizados.
E eu pensei que se pasaba o mesmo camín, que todos iban buscando un baño e a base de buscarlo escarallaron. Cando fun levar o bote ao centro médico, o centro médico está ao lado de Caixa, está os que se coñezades Ourense, é o centro médico del Carmen, e creo que está ao lado dunha banca, ou que era antes Caixa Galicia, creo, ou Caixa Ourense. E eu, en vez de entrar no centro médico, entrei no banco e depositei, sin darme conta, o bote no banco. Pode sonar a chiste, pero pasou así, foi así. Teño unha certa fama de... Te dieron mucho dinero. Se lo pagaron bien. Despois recordei o primeiro episodio de Big Bang Theory. En fin, dese estilo, deime conta que a base deso tiña moitos dibuixos que tiñan que ver coa medicina. E agora estou continuando. Ves, o do porno tiña algo que ver con isto. Sí, ao final está todo conectado. Todo está correlacionado. Tens outra anécdota? Sí, pero xa non me acordo cal era. Ai, caramba. Mentras te lembras ou non te lembras da anécdota, que che parece se lle damos oportunidade aquí a todas estas persoas que viñeron a escoitarte a oportunidade de facerlle algunha pregunta? Eu a eles ou eles a mí? No, bueno, no. Non me importaría facerlle eu a eles. Bueno, sí, pero isto non é democracia. Veña. Eu podo facer. Por favor. Primeiro quería facer un comentario. Sí. Que cando fala dos especímenes da súa clase é que tamén se mete el como outro especímen. Claro, Eso claro. Eso mal, podo dicirlo. Vale. Forma parte, non, desa fauna. Forma parte da fauna de ilustración. Eu quería lle preguntar se esa obra póstuma, se el recollera todos os dibuixos que ten feito, que eu recordo desde a súa... Eu creo que aprendeu a dibuixar antes que a escribir, que se pasaba o día, eu creo que dibuixaba como respiraba. Se reunira todos os dibuixos que ten feito na súa vida hasta ahora, cantos tomos de unha enciclopedia poderían ser? Eu creo que poderían ser unha biblioteca completa. Sí, probablemente. E non podía ser esa obra. A póstuma, sí. O que pasa é que é como dicir, penso facer como Juan Rulfo, un par de obras que me queden por aí, pequeniñas, consistentes, e que señan como Big Bang, que esteñan tan concentradas que as teña metido todo, pero que tarde toda a xente en descifralas anos e anos. E non será que ás veces se trata de buscar algo que se pensa que ainda non se fixo por non recoller o que xa se fixo e que a mellor aí está a obra? Sí, pode ser. Pero estás facendo, estás nelo. Sí, estou nelo, de feito, o primeiro ano tomei un plan ano sabático que dediquei a ler, a vaguear, a todo eso. E o segundo ano, cando realmente empezaba a baixa por xubilación, ou a xubilación, que parece unha baixa realmente, pois empezaron os problemas físicos, que ao mellor é unha forma de meu subconsciente dicir, mira, non facas nada, tranquilo por aí, pero realmente empezaron aí. Eu estou intentando aclimatarme a eles, non sobrepasalos, porque evidentemente eses problemas van a estar aí, aclimatarme aí facendo algo. Claro. O problema é que hai tantas cousas na mente, que teño tantas cousas bulindo aí, que non sei por cal empezar. Sí que sei, pero que cando empezas unha, hai outra que di, que estaba eu antes. Orden e progreso. Sí, pero non teño ninguna cosa ni outra. Por aí, a ver, os alumnos non teñen nada que preguntar, e o profesor, veña, que o tedes aí, veña, aproveitade unha reflexión, non sei. A ver. Yo no soy alumna. Pero... Eu fui un alumno dela. Ah, sí? Oh. Al revés. Bueno, yo soy funcionaria del cuerpo como Luis y estuve en Orense poco tiempo en dos especialidades. Primero estuve en Historia del Arte y claro, me tocó la ilustración. Yo tenía un bagaje de todas las historias habidas y por haber, de diseño interiores, de diseño gráfico, de fotografía, tal, pero de ilustración no había dado clase en mi vida. La generosidad de Luis conmigo, que era una desconocida para él, la recordaré toda la vida. Me traía todos los días prácticamente libros y yo me fui metiendo en el ámbito de la ilustración gracias a la información que él me proporcionaba. Después volví a la escuela en otra especialidad, en especialidad de dibujo y color, lo mismo. Ahí estuve dentro de un aula con él.
pero tampoco hacía falta estar dentro de un aula. Yo puedo decir que llevo 30 y pico de años dedicada a la docencia y es una de las personas más generosas que yo he conocido, y si ha pedido alguna vez algo siempre ha sido para el alumnado. Las charlas que realizaba en la escuela las recordaré siempre porque era como un ámbito en donde a mí me pasaba como a él. Yo no estaba metida en el ámbito de la ilustración y era una manera de zambullirse en ese ámbito. Una amplitud de miras de cara a cómo debía formarse al alumnado, que también la recordaré siempre. Entonces, me parece que aquello del egoísmo no nos lo creemos. O egoísmo non ten por que ser necesariamente malo. Parte do egoísmo había. Eu recoñezo que o que tiña é un elemento que a veces non son nin o mellor orador, nin o mellor presentador, nin o mellor comunicador, pero salvo días malos, porque todos temos moitos, ninguén pode ter un show de 36 horas semanales ou de 20 horas semanales. Eu o que sempre tuve co tema este foi entusiasmo. Como me gustaba, pois eu trataba de transmitir ese entusiasmo porque o tiña. Menos os días malos ou os días que non tiñas ese entusiasmo, claro, porque hai veces en que se toca lidiar con cousas que non son tan agradables ou non tes o día. Alguna pregunta por aí? Luis, que tal vai a sala de cine que tes na casa? Xa foi medrado? Iba a enseñar, non teño espacio para meter obra. E encima ti dedicaste a facer superventas, a meter obras e por aí, onde queres que as meta? Hai que ampliar ese... Hai que ampliar, pero como podo levaros para a tua casa. Tes unha sala de cine na casa? Sí, iba a mostrar un poquinho daqui, é que eu teño unha biblioteca realmente. Outra das formas que tiven de formarme foi dos libros, mediante os libros, mediante os cómics e mediante as películas. En vez de fumar, eu compraba un libro. En vez de fumar, iba ao cine. En vez de fumar, pois compraba cómics. Mais ou menos eso redundou nunha biblioteca, nun espacio no que eu tratei de facer a miña cripta, o meu santuario. Espero que me enterren como os faraós nele. O problema que houve é que os meus fillos fixéronse cargo do local e esa cripta, ese santuario xa é compartido. Estupendo que seña compartido, pero é o caso. Pero é un cine ou non é un cine? Si, é un cine. É un cine. É un cine e biblioteca, é ambas. Cine e biblioteca. Sí. Vale, vale. Sí, tamén tuve a sorte... Ten butacas e todo. Sí, tuve a sorte de que encontrei, non me acordo en que se fora un Mil Anuncios ou un Wallapop, en algún lado encontrei 5 butacas seguidas de un cine no que aínda hai as marcas de que se sentou ali a miña muller, que é de Bilbao, e era o cine que iba. Entonces, nada máis sentarse, deuse conta que esa era a súa butaca. Bah, Sí. non te creo. Sí. Sí, pero iso é fermosísimo. No, en serio, é fermoso. Si, paguei unha pasta por eso. Sí. Solo E porque compraste tiñas a algunha máquina de cine tamén ou non? É un proxector. Un proxector. Sí. Bueno, aí subo yo la apuesta. Yo tengo una sala de cine tamén en casa e tengo una Osa e una Bassman. Pero ti tes unha de cine. Eu amigo, teño unha de vídeo, claro. teño unha de Desas proxección de vídeo. Sí, pero é de alta Cando definición. queiras enséñacha. Sí, teño un sistema 7.1. Podemos facer un hermanamento entre Ourense e que? Era un pulso, non? Un cine, é maravilloso, sí. Sobre todo para a pandemia, cousas así. O que dá a forrar en tabaco, non fumedes, que podedes instalar unha sala de cine na casa ou unha biblioteca, así que mirade para aí. Chegaches tarde. Que se lle vai facer. Mira, xa para acabar, así resumindo, con que te quedas nestes máis de 20 anos de docencia e que o que non volvería a repetir ou que prefires esquecer? Era unha das imaxes que tiña aquí, é unha lástima, pero non se vai poder ver, porque é unha eso. A imaxe é a última que hai de todo. Hai un chiste de Leandro, outro genio, un chiste de Leandro en que hai un señor na súa cama, a punto de morrer, todo demacrado, está ao lado de la morte, e dixe, se tuvera que volver a vivir, repetiría todo igual. E dille a morte, claro, porque és imbécil. Señoras e señores, aquí un imbécil. Un aplauso, por favor.
Tiña unha frase final para... Igual que tiña frases para outras cosas, pero a frase final é que decía Borges que ele se jactaba non dos libros que escribira, senón dos libros que lera. E eu direi que non me jacto de ser o mellor profesor ou ser o gran profesor, senón dos compañeros que tuven, dos alumnos que tuven, e dos ilustradores que puiden conocer, escritores, etc., e non do que puiden facer. Así que, aínda que non chegara a facer a miña obra póstuma, pois considérame satisfeito con eso. Gracias, Luis. E agora temos que renderlle homenaxe a Marifé Quesada e a Xosé Luis o Carrabouxo, que está por aí. Se vos podedes achegar... Marifé, é que Marifé é unha cousa contradictoria, non quero falar, pero despois fala, despois interactúa, é unha cousa maravillosa. Marifé, por favor, Xosé Lois, vinde para cá, por favor, un aplauso para eles, que suban entre aplausos, que é maravilloso. Subide, por favor, por favor. Vinde para cá. Hola. Isto é unha encerrona. Bueno, non contaba. Vinde para aquí. Xosé Lois, que tal estás? Eu, ben, porque hai hoxe un mes exactamente saía da UCI daqui do Hospital de Fátima de operarme dunha cousa que tamén supoño que estará clara simplemente no nome, que é un bypass aortobifemoral. Bueno, por iso tuve dúbidas en vir. Carrabouxo, Xosé Lois, antes de máis, grazas por vir, por facer ese esforzo, por estar con nós. Oxalá que a recuperación estexa sendo todo ben que ten que ir sendo. El xo coñecedes de sobra, humorista gráfico, conferenciante, escribiu pezas de Guiñol tamén, non si, pero hai unha cousa que a mí me chamou moitísimo a atención, mergullándome un pouco na biografía deste home, que poñía monologuista. Xosé Lois, eres monologuista? Sí, sou monologuista. Bueno, teño feito moitos monólogos. Pero de humor, tamén? Sí, de humor, pregos de festas e tal, que os fago así, en plan monólogos, sí. Eu onde decía, isto non pode ser. Non son profesional, pero vamos, profesional. A facer monólogos, sí, teño feito. De feito, teño un discursiño preparado para aquí, que é unha especie de monólogo. Bueno, pois veña. Se é posible, se hai tempo. Dixéronme que dixera unhas palabritas. Eu porque eu non teño nada preparado. Bueno. Xosé Lois, adiante. Ti coa voz que tes non che fai falta micrófono. Sabes proxectar estupendamente, non si? O sea que me van oír de atrás tamén. Bueno, é que estou un pouco debilitado da operación famosa. De feito, pois, tuve que vir aquí, porque eu creo que teño o mesmo seguro que ti. Eu tamén son funcionario, clases pasivas. Vou ao Carmen, vou a Cosaga, ali en Ourense, pois... Pero ali non me podían operar, No, o exercicio será máis en un. Fixen un bypass aortobifemoral. Estreino eu tamén, non vou ser menos. Pois, de feito, o problema é que eu sempre sou un ateo confeso, e resulta que ao final para resolver os meus problemas de saúde tuve que ir a Fátima. O cual non queda nada ben, pero bueno. Non sei se... Bueno, eu xa digo, eu estou encantado de recibir este agasallo da Asociación de Profesionais da Ilustración. Quería falar un poquillo da ilustración. Penso que a ilustración é unha palabra chea de luz, pero non é unha cousa retórica, senón que é a propia definición da ilustración, a súa propia xenealoxía, que é ilustrar é iluminar, alumbrar algo, non? E o propio fenómeno aquel do século XVIII, aquel fenómeno universal que empezou en Francia cos ilustrados, que acabou rematou na Revolución Francesa, aqueles tían como lema disipar, o sea, a ilustración aquela tan bestial, pois que revolucionou o mundo, tiña como lema disipar
as tebras da ignorancia, alumbrar. No noso caso da nosa ilustración en concreto, pois tamén o ilustrar quer dicir iluminar. É dicir, entonces os ilustradores adicámonos, eu en parte tamén, a iluminar obras, darlle unha visión distinta ou simplemente facer que unha obra sexa visible incluso para os que non a podían ver se non houber ilustración. Falo que sorte tuveron os analfabetos que puderon ver libros gracias aos ilustradores, senón non se enterarían do que decía aquel libro, non? Ou a nivel máis popular galego eu recordo cando un señor se puña a ler, pero que faz, Antonio, que non sabes ler? Estás vendo ese libro, e dice, só lle miro os santos. Tedes oído os santos, non? Nos ilustradores somos que facemos os santos dos libros. Estou me enrollando moito, verdad? Oi, alá ben. Eu non lle din co dedo, pero tirei no chao. Pois este vai acompañarte a tía Fátima tamén. Ben, pois os ilustradores facemos eso que é iluminar os libros e facemos santos. Por iso eu un día coa miña nai, este é unha anécdota real, ela sempre tuvo a teima de que eu fora crego e non conseguiu que eu fora, porque eu fui víctima dunha daquelas racias que facían nos povos antiguamente, que chegaban e levaban a todos os nenos para o seminario. O sea, chegaban unha aldea todos para o seminario, non? A maioría non chegaron a ser curas, pero aproveitaban para estudar. Eu non quis seguir, e o meu pai foi o que máis se empeñou que non fora, pero a miña nai tiña ganas de que fora, pero quedou derrotada nesta loita, non? E un día dixe, mamá, vostede quería que eu fora cura, pero eu cheguei a ser papa. E dice, no, porque eu fago santos igual que o papa. E entón, ai, que parmón eres, ai, que tonto eres, que parvo eres, pois ten razón, non? Dixo ele. Efectivamente, facemos os santos dos libros. Eu particularmente penso que a caricatura é unha ilustración con respecto ao que é o dibuixo normal, non? É unha especie de ilustración porque Castelao tiña unha definición da caricatura que era e contrapuñía ao dibuixo a secas, non? O caricaturista, o dibuixante normal, colle a paisaxe que ve diante, a vida que ten alrededor, colle e dibuixa, pinta según o seu criterio artístico e a súa visión ideolóxica das cousas, non? Tal como son, tal como as pensa, tal como... Pero o humorista o que fai é coller a realidade e partila en cachiños, desmenuza a realidade que ocorre, desmenuza en cachos, escolle só un e ese é o que nos amosa. Entón, ese cacho mete o foco do lector aí nese aspecto concreto, entón iso cobra unha luz inmensa. Entón, a caricatura é unha ilustración enorme, porque fai ver algún aspecto dunha maneira moi forte, moi aguda, que o que se chama sacarlle punta ás cousas, e faina ver desa maneira tan luminosa, non? Non pensei que me fora a enrollar tanto. Bueno, eu particularmente fago ilustración daquela maneira. Teño a ventaxa que teño un personaxe moi coñecido e a que me pide unha ilustración para algo só ten un obxectivo, que o carrabouxo salga ali na ilustración. Entón é moi doado. Podía poñer o carrabouxo sin máis e xa lle chegaba. O que procuro é así relacionalo co entorno do que vou ilustrar, non? Teño un caso concreto, unha vez Xurxo Mariño fixe un libro de ciencia asequible, non para a xente, que se chama Os dados do reloxeiro. Ese libro ilustrei-no con viñetas do carrabouxo que facían alusión a cousas científicas, non? Está o carrabouxo e a muller deitados unha noite baixo as estrelas. O título do capítulo aquel do Xurxo Mariño era... O título do capítulo era que vimos das estrelas. El viña a demostrar unha hipótesis según a cual a vida na Terra veu das estrelas, de algo que veu por aí das estrelas. Entón, somos fillos das estrelas, titulaba. Estamos dos deitados e o carrabouxo comenta, a muller comenta, somos fillos das estrelas, e dice outro, sí, como o Paquacrín e a Rociito, non? Por exemplo. Outra cousa que fixía nunha época foi ilustrar cousas de boda, non? Para bodas que poñía o carrabouxo falando cunha caricatura dos noivos
e facía algunha alusión á súa profesión, á súa vida e tal. Ben, entonces, encantado de recibir este premio, indan que sea un premio para vellos, e dicirmos que sigo loitando, indan que sea de vellos, sigo activo de todo, todos os días fago o meu dibuixo e unha vez a semana fago outro para nós, e outras cousas que salten por aí, pero sobre todo sigo loitando por unha cousa que reivindico desde aquí, que a imposibilidade que teño de poder cobrar os meus dibuixos por incompatibilidade coa miña condición de funcionario de clases pasivas xubilado anticipadamente. Non sei, fixo esa lei hai 3 ou 4 anos, a lei da compatibilidade dos artistas coa pensión de xubilación. Poder seguir creando. Un apóstol desta loita foi Forges, que morreu nesa loita, e Reverte, o escritor asturiano, que loitaron por conseguir eso, a compatibilidade dos artistas xubilados coa súa pensión, de poder seguir creando, era o lema, poder seguir creando, e cobrar por eso, claro. En base a que nós, os creadores, sabedes que calquera persona, os seus fillos herdan os dereitos de autor, pero ao cabo dos 70 anos pasa ao Estado, eso tamén, hai que pagalo, non? Esta é a filosofía de por que se creou esa lei. A parte que é un ben social que a xente non quere prescindir dele. Bueno, pois eu hoxe teño devolto alrededor de 100.000 euros de pensión por esa cuestión, sigo nesa loita e non o consigo resolver. Eu non podo cobrar por os meus dibuixos, porque xubileime anticipadamente. Sabes que ao principio non entraban as clases pasivas, esqueceronse delas, pero, oi, que pasa aquí? Reclamouse e meteron as clases pasivas tamén na lei, os xubilados de funcionarios. Pero eu metíme outra vez ao rollo, hai un par de anos, apliquei a lei, pensei a traballar nela, fixeme autónomo, chega ao cabo de 6 meses, devolve 6 meses de pensión, outra vez. Que pasa? É incompatible con haberse xubilado aos 60 anos, antes da idade de xubilación. É dicir, iso está sin resolver, é unha cláusula desas cousas atávicas que hai na administración, que un xubilado, un funcionario que se xubila antes dos 60 anos, antes da idade de xubilación normal, que son os 65, non ten dereito a nada. Non pode facer nada cobrando. Bueno, iso está aí, non hai que no quite. Estou nesa loita, e alguna vez a mí teredme que axudar nesa loita. A mí era unha petulancia pedilo, pero é así a vida. Bueno, que sigades iluminando a sociedade nosa que ben o necesita, non? Grazas, Moses Eloi. Estimado Xosé Lois, que ben, isto de que é? Ai, que bonito, que é? Non o leo, Teño gafas, eu tampouco. Ai, Dios mío, que vou vellos, Dios mío. Perdíbel, pendíbel, quen é? Quen é pendíbel? Que pon aquí? Que pon aquí? Perdíbel. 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 Bueno, moitas gracias. Enseña, que bonito. Unha versión carabouxiana realista. Aí está, que chulo. Moitas gracias. Pois aí está. Moitas gracias. Bueno, vamos, Hombre, claro que sí. Sí, señor. Bueno, e agora temos aquí a Marife Quesada, que todo o mundo a coñece, pioneira da ilustración, galega 100%, que iso tamén o lin por aí, levo moi a gala, ilustradora de máis de 100 títulos de literatura infantil e galega. 200 por aí. 200, eu xa dixen máis de 100, que eu xa non quero meter a pata. Tamén ilustrou libros de texto, un montón de premios, falábamos antes de certámenes así, de homenaxeado no Salón do Libro Infantil e Juvenil de Pontevedra recentemente, socia de honra de Gálix, seleccionada como unha das millores ilustradoras españolas na Bienal Internacional de Ilustración de Bratislava e moitísimas outras cousas máis. Por eso tamén esta homenaxe fonda e sentida, Marifé, sinto moito, pero vas ter que falar algo. Así que, inda que sexa dar as gracias, ela é unha artista de pés a cabeza que ven dunha familia de artistas e que me consta que ten unha filla que, alén de ser actriz que está con nós, que é Iris de Arriba, tamén lle dá algo a isto da pintura, da ilustración, verdade que sí? É certo, non? Pois, polo que deixaches atrás, por onde ves, e o que deixas para diante, di algo, por favor. Bueno,
A pouca xente que me coñece dentro do mundo da ilustración sabe que eu o de falar non é o meu. De feito, sempre excusei de ir a certámens, de ir a cuestións que tiña que falar, públicas, cóstame muitísimo, teño pánico escénico, e, bueno, vou a facer un esforzo porque... Estás entre amigos, en familia. A ver, eu quizás represente outra cara diferente da ilustración da que dixo Xosé Luis. Eu son autodidacta, bueno, autodidacta entre comillas, porque, como ben dixo, ela perteñezo a unha saga de grandes artistas pictóricos sobre Sans. Son filla de Antonio Quesada, o pintor, sobrinha de Xaime Quesada, outro grandísimo pintor, e sobrinha tamén de Fernando Quesada, compañeiro aquí de Xosé Lois, que durante máis de 50 anos abriu as páxinas do diario Faro de Vigo coa súa viñeta. Entón, o de autodidacta é un poquinho entrecomillado porque medrei rodeada de arte e artistas toda a miña vida. Entón, pois eso... Na miña mesa camilla sempre había lápices de colores, naqueles tempos, estou falando dos anos 50, e, bueno, era moi difícil daquelas ter ese privilexio de ter lápices de colores, simplemente unha folliña de papel, Eu tiña a sorte de que o meu pai tiña para mí a miña disposición eso, E, bueno, nada, como digo, son autodidacta, comecei a publicar aos 14 anos. A miña primeira publicación foi no diario Faro de Vigo, uns relatos curtiños que tive a sorte de ilustrar. E logo, como ben dixera Xosé Luis, a miña familia sempre dixo: ti primeiro fai unha carreira e logo xa veremos. Porque daquela o da ilustración era como un soi, non era unha profesión. Entón, eu fixen enfermería, son licenciada en enfermería coa especialidade de pediatría, traballei muitísimos anos con nenos, e sempre compaxinei a miña vida profesional dentro da sanidade coa ilustración. Eu sempre digo que son pioneira como muller, dende logo como muller, e como profesional da ilustración en lingua galega. Estou falando dos anos 80. No ano 83, coa chegada da normalización lingüística a Galicia, había que ilustrar en galego, non había ilustradores que se dedicaran ao mundo dos nenos. Eu tive a sorte de facer os primeiros libros de texto para nenos que saíron no noso país, no ano 83. E tive a sorte tamén da man de Editorial Galaxia de ilustrar os primeiros álbumes dedicados aos nenos en color. Álbumes que a Editorial Galaxia fixo en solitario, porque ata ese momento a única maneira de publicar cousas interesantes para nenos, había moi pouquiñas, para nenos pequenos, para primeiros lectores, era asociándose con outras editoriais do ámbito nacional. E cando Galaxia decidiu facelo pola súa conta, acudiu a mí para que fixera os 4 primeiros libros que saíron para nenos, para coleccións de primeiros lectores na colección A Chalupa. E, bueno, ao largo de todos estes anos, nada, fun compaxinando a miña profesión na sanidade coa ilustración. Como digo, son a outra cara da ilustración porque, como digo, son autodidacta. Toda a miña vida ilustrei por puro placer. Económicamente non tiña a necesidade grazas a mi outra profesión, Entón, sempre pude escoller as cousas que eu realmente quería facer e coas que eu disfrutaba. Como digo, traballo e debuxo por puro placer, nada máis. E cando dicen que eu formo parte
da xente histórica da asociación, porque onte na charla que tivemos eu vi a foto que non a coñecía, a primeira foto da formación da asociación no ano 2003, eu estaba ali rodeada de poucos compañeiros, todos homes, solamente estaba ao meu lado. E todos con barba. Sí, creo que era Ángeles Ferrer, nada máis, creo que era a compañera que tiña ao meu lado, o resto eran homes, entón síntome moi orgullosa de ser unha das primeiras mulleres que ilustrou en galego, síntome moi orgullosa de ter formado parte dese grupiño a finais dos anos 80, moito antes de que se formara a ACPI, un grupiño de xente na que estaba San López Domínguez, Manolo Uía, Fran Bueno, Penélope Ares, Carlos Silvar, Xosé Covas, máis eu, que formamos a primeira directiva dunha asociación que chamábase daquelas AIGA, e que sentamos as bases para que nos anos 90 se formara e se refundara o que hoxe é a actual ACPI. Estou moi orgullosa de que se chegara ata agora e que se consiguiera tantísimo, porque naqueles tempos, conseguir que o noso nombre como ilustradores saíra simplemente na cuberta dun libro onde prácticamente o 80% era ilustración, eso xa foi un hito. Eso conseguiuse grazas á unión de todos os compañeiros e compañeras que conformamos esta profesión tan increíble como é a ilustración. Un aplauso, por favor. Creo que nos quedan a deber tanto Xoso Lois como Marifé unha charla como a de Lois hoxe. Eu creo que po ano que ven hai que sentalos os dous, porque mira que teñen historia. Teñen historia. Bueno, Marifé, un detalliño, por favor, fainos partícipes a todos deste maravilloso detalle. Di que son unha das históricas, pero eu non me considero así, eu ainda soy unha persoa nova e con moitas cosas que facer. Non vai a despensar, A ver, que bonito. Non teño as gafas, perdón, tampouco. As miñas... As miñas non che van valer, pero eu... Ai, a ver que pon aquí. María Montes. Que bonitiño, porque é... mira, uno dos meus... Son os meus persoaxes. Aí está. Moitos dos meus persoaxes. Que preciosidade. Vistas... Non é miña ilustración, pero son persoaxes dos meus contos.